Estás pensando en facer o Camiño de Santiago? Vas facer o Camiño Portugués? Esta é unha parada obrigatoria, así que garda o vídeo. Escoitaches algunha vez falar do Parque da Natureza do Río Barosa? Atopas en Barro, Pontevedra, é un auténtico tesouro da natureza. O río Barosa cae en varias fervenzas, salvando 60 metros de desnivel. Ao longo do camiño hai 12 muiños históricos nun percorrido de 4 km, perfecto para os amantes do sendeirismo. Na parte baixa podemos atopar unha lagoa tranquila, pequenas pontellas e dúas pontes de madeira ao estilo canadense que che levan a unha ínsula recreativa rodeada de fragas e carballos centenarios. Se andas moi atento tamén descubrirás loureiros, piñeiros e outras especies autóctonas que enchen o lugar de vida e cor. Así que xa o sabes, se queres sentir Galicia de verdade, tes que seguir os pasos dos peregrinos do Camiño Portugués, que sempre se deteñen aquí, entre fervenzas e muiños cheos de historia. O río Barosa é moito máis que natureza, é aventura, historias e unha experiencia que nunca esquecerás.